Bueno, boas tardes. Nos vos vamos a presentar o contrapunto ás compañeras de Outes dentro da rede de mestra de obra, porque nós somos un centro plenamente urbano. Fermín xa vos contou as maravillas do noso barrio e eu solamente quero decirvos que vivimos nun barrio verde, nun barrio humanizado, nun barrio moi amplio, os espacios son amplios, son peoniles, moitos deles, e nós, tanto o claustro como as familias, moitos de nós vimos andando ao centro e vimos andando por este tipo de camiños. Entón, o barrio temos que decir, queremos decir que foi un barrio duro no seu momento e que en é de Coruña pois sabe que o barrio das Flores pois que todavía resona, pero que agora mesmo é un barrio que está tendo unha identidade moi potente e que está tendo un movemento cultural moi interesante. Son familias moi proactivas, ben porque son familias de toda a vida do barrio que puderon quedarse porque era asequible no seu momento a vivenda, xa non vallades, pero outras familias que viñeron concienciadas de que querían vivir en ese barrio, porque era verde, porque era peatonal, porque era moi amplio, porque era agradable vivir ali. E as nosas alumnas, por exemplo, xa participaban na prensa antes de nós intentar sensibilizar nada no centro, elas xa pedían máis árbores, pedían máis parques, cuidalos máis. Son familias moi potentes as que temos. E os barrios que se fixeron posteriormente ao redor do centro son barrios tamén nesa línea, incluso barrios propostos para ser os primeiros ecobarrios galegos, que aí se quedou a proposta. Queríamos poñervos esta foto porque a nos encanta ese momento de entrada e salida moitas veces do cole porque estamos en avenidas de castiñeiros onde os nosos nenos urbanitas saben apañar castañas perfectamente. Todavía non entraron con 3 anos á escola e saben pisar ourizos Para estupendamente, verdad? quitarlo. E esta é a zona en que nos quedamos cada día, profes, familias, a compartir, a xogar, a escalar e tamén a compartir coa xente maior que baixa os cans a esa hora para estar todos un pouquiño en contacto. É toda unha zona peatonal que invita a quedarse. Nunca temos o coche en doble fila, nunca vamos correndo, non estamos en aceras estreitas donde impedimos o paso do resto dos viandantes. Por tanto, a verdade é que sempre estamos de cháchara. Ademais, un cole que intenta ser moi aberto ás familias, sobre todo en infantil, tampouco vamos decir o contrario. O infantil deste cole cando empezou era no centro do barrio das Flores, no que chamaban os chalés. O barrio das Flores está composto por edificios, pero tamén no centro ten vivendas unifamiliares que se chamaban comúnmente os chalés. E nun deses chalés estaba o infantil do barrio das Flores. E fai 35 anos, máis ou menos, cando eu fixen maxisterio, era un cole de referencia para os que tiñamos a enquedanza xa de traballar desta forma e pelexábamos por facer as prácticas no infantil do Ramón. Cando ese infantil se trasladou ao centro, veu con todas esas propostas. Esas mestras tiñan unha mentalidade moi aberta para aquela época e, como nos decía Santiago, viaxaban xa a Italia, aínda que agora teñamos aquí modelos naquel momento, non? Entonces, seguimos mantendo moitas ideas desas. As familias de infantil entran á porta da aula e, aínda que vos pareza caótico a entrada, ás 9 cada familia deixa o neno na porta da súa aula. Entón, é un contacto moi directo que nos permite implicar de todo as familias. Intentamos transmitirllo á primaria. Pouquiño a pouco vai entrando, as familias veñen facer aportacións, esa é en primaria, as familias participan de todas as festas e actividades que facemos, ese é un papá que dinamiza tódolos desfiles de Antroido, sempre se caracteriza como nós. E como comunidade participamos en moitas iniciativas. Unha é a carreira Enki.
E este ano as familias, como sabían o proxecto de patio que estábamos facendo, proposta das familias foi ir disfrazados de bosque, de árbores, que era o que estábamos intentando implantar no noso cole. Levamos o premio o disfraz máis orixinal. Eu creo que non era polo disfraz, era porque éramos 300 e pico de persoas, éramos realmente un bosque. A veces a ratio beneficia. Poucas. Sí. Bueno, pois como a foto de Fermín famosa, pois isto é o mismo. Temos un patio gris, temos un barrio estupendo, vimos camiñando por unhas zonas verdes increíbles e entramos e nos deprimimos. Entón, a única zona verde que nós tiñamos no noso patio non a podíamos usar polo desnivel que hai pola altura. E os nenos querían usala. De feito, nas festas da tarde, cando a norma non é non pisar o césped, non por nada, sino porque a altura é importante, Era se donde van iban. todos á zona verde. E queríamos un patio verde, un patio urbano verde, porque somos conscientes de que temos unha diferencia cos centros rurais, pero podemos aproveitala tamén. Sabíamos perfectamente que o cambio tiña que depender de nós e que iba a ser algo lento. Tan lento como que antes de 2019 xa os claustros sempre sonaba o feito de que había que facer algo co patio, pero que non sabían realmente como meterlle man a eses 2000 metros cuadrados de asfalto, que tampouco é fácil. Moitas veces sí se facían actividades pedagóxicas, o que non se fixo ata o momento foi unha transformación. E a partir de aí empezamos a pensar nunha posible transformación e agora mesmo estamos en obras. Nunha primeira CCP empezamos a ver diferentes movementos. E estuvemos mirando todo, máis para ver o que un pouco o que iba con nós. E as rapazas, as novas incorporacións nos comentaron: estamos indo a formacións donde hai un proxecto, mestra de obra, que están transformando escolas, parece algo interesante. Eu solamente coñecía o sistema Lupo realmente da actuación en museos ou outro tipo de formacións, pero non coñecía a mestra de obra. E falamos coa nosa asesora e nos dixo que sí, que éramos un cole, que perfectamente podíamos entrar no proxecto, pero tiñamos algúns hándicaps. Nos, ao longo deste tempo, vamos polo terceiro equipo directivo en pleno. Tuvemos dous nomeamentos accidentais e un equipo directivo, un proxecto que ven de fora, que non puxemos nós un equipo directivo a funcionar. Ela dixo que non había ningún problema, que con tal de que o equipo directivo fora a favor, evidentemente, estivera a favor do proxecto e que houbera un grupo motor de xente definitiva que tirara polo proxecto, podía funcionar. A verdade é que non se equivocou. Eu si era, co tema da dirección, pensei que sí que era necesario que houbera unha dirección estable nese momento. E tamén animarvos que non sempre pasa como en Outes, donde o claustro a unha vai co proxecto que sea patios, biblioteca. No noso centro hai un grupo que está moi a favor desta transformación, que estamos moi implicados. Despois hai un grupo que colabora e vai indo, pero tamén hai xente que non estaba a favor desta transformación, que a todo lle vía pegas. E con todo eso saímos adiante e estamos no proceso. Sí. E empezamos no proxecto. Fixemos todo o camiño, fixemos un proceso de sensibilización, un de formación. Teño que decir que é importante que, pese a pasar por procesos de sensibilización ou de formación, hai un grupo que sigue pensando que o interesante sería asfaltar e poñer unha cuberta, pero en xeral a formación nos serviu de moitísimo para encamiñarnos. Ademais, eu polo menos deixei de sentir a palabra palé, porque eu nunca sentira tantas veces a palabra palé como nese momento. Pois unhos palés aquí quedarían moi ben, e eu agora cada vez que escoito a palabra palé, perdoarnos de vida.
E despois de unha formación, unha noite apareceu esta publicación en Sistema Lupo e realmente pensamos con este texto e estas fotos tan artísticas, pensamos, Isto é o noso. sí que é o noso proxecto e sí que o equipo entendeu perfectamente que nós queremos ir en clave de barrio ou non facelo, porque para nós as familias son fundamentais no Ramón. E sacaron estas fotos Preciosa. preciosas da plaza máis fea donde nos xuntamos a xogar de vez en cando e dixemos, bueno, pois de aquí vamos a sacar algo. E empezamos con esos planos tan estupendos que nos fan, reflexións, análisis, traballos cos nenos, en todas as etapas educativas, propostas, e apareceu unha das actividades máis bonitas que fixemos. O análise dos planos fixémola dende 3 anos, dende infantil. E a miña compañeira de nivel e máis eu, son os nosos 2 grupos, saímos ao patio co plano en A3 para que eles o viran ben e con gomets. O plano e gomets. E primeiro, a primeira é dentro do patio, será o noso patio antes. Entón, sentámonos mirando para o edificio e intentamos que visualizaran onde estaban as aulas, había que poñer un gomet dunha cor, donde estaban uns xardíns interaulas que tiñamos vallados que non podían entrar, tiñamos zona verde, pero non sabemos por qué tiñan unhas barandillas que non se podía utilizar, as escaleiras, e dende dentro do patio eles foron localizando ben, pero despois, aproveitando que o acceso ao centro é peatonal, saímos fora e outra vez cos mesmos mapas que vemos agora aí sentados. E vían a cuberta, pouco máis, porque temos un muro cerrado. Entonces a nosa pregunta foi: e que vedes? E di un neno: el muro. E dixémonos, e entonces? Pois lo tiramos para ver el centro. E aí déronnos unha idea clave, que despois vos contaremos. Empezamos a debatir sobre a pista deportiva, é unha realidade quen xoga ao fútbol e como se xestiona o fútbol nos recreos. Debatir isto parece que é un debate de fai anos. Infantil ten o debate superado, o debate da pelota, o debate da pista deportiva, pero pasamos a primaria e a secundaria e volvemos hacia atrás. E, perdona un segundo, Fermín houve un momento que decía que nun cole había que decidir que pista das 7 que tiñan ou en Outes, pero que nos era a pista da pista. Tiñamos unha pista de fútbol. Entón non era decidir que pista quitábamos, era decidir quedamos con ela ou quitamos. E esta foi unha foto que lle mandei por outra cousa a Fermín nun momento dado, eu creo que era polos árbores, pola poda das árbores ou algo así, eu non recordo, pero a volta foi, madre mía, que horror de foto. Eu non me dera nin conta, a foto non está feita con ese sentido, pero a análise é clarísima. Os rapaces que xogan ao fútbol, as rapazas que pasean pola banda e despois hai un grupo de rapaces, rapazas que non lles gusta o fútbol, de outro tipo de xogos, de diversidade funcional que quedan totalmente apartados e non foi a propósito, pero é clavado. O risco do xogo tamén foi a debate, nosotros tiñamos un patio totalmente plano donde non podían facer nada e dependendo do profe que este de guardia podían subir el primer escalón hasta o terceiro escalón, hasta o quinto ou ninguno. Entón, realmente, que fas nun patio tan plano? E esa barandilla era a que separaba o patio a zona de infantil, porque o patio corrido, a zona de infantil e a de primaria. E a la barandilla tampouco nos podemos subir. E nas formacións comenzamos a mirar a Europa. Estuvemos vendo os patios oasis, dos que falaban, os refuxios climáticos de Barcelona, as de Rotterdam que levan xa máis de 10 anos, Bruselas, e empezamos a traballar coas familias. Isto foi un traballo precioso, deronnos moitísimas ferramentas, os planos de lembranzas, os mapeados, fixeron videoconferencias con eles porque eran outros tempos, non nos podíamos xuntar, e posteriormente comezamos a maqueta da que falaba Fermín. Foron tardes estupendas porque aí se fixo máis comunidade todavía. De feito, houve un cambio de AMPA e aí se xestionou a AMPA que actualmente nos apoia tanto.
Eles foron falando, foron organizándose en estos momentos e foron lixando tiza al milímetro para que quedara a escala. Nos axudaron un papá que tamén nos axudou cas impresións 3D. E, mentras tanto, o que máis me gusta a min é o que se vai cocendo en paralelo, non? E cos recortes, co que iba sobrando, co que foron apañando os rapaces, foron creando as súas maquetas, nos empezaron a pedir, podemos ir a por unhos rotuladores a clase de Carmen, tal, e de repente empezamos a ter un material bárbaro que acabamos expoñendo, por suposto. E, finalmente, apareceu a proposta en conxunto, unha proposta maravillosa. E aquí foi o momento de máis vertixe, unha proposta estupenda e un presuposto de 0 euros. Unha comunidade aquí arriba la teníamos moi ben e nosotros sin 1 euro para facer isto. Entón é un momento realmente moi complicado. Hai que ir en paralelo con dúas accións, manter a comunidade viva, activa, ilusionada, non sempre se consigue, hai momentos, hai fluctuacións, e buscar financiamento, colaboracións, a veces con máis sorte que outras, e nos entramos xa a falar co Concello. É certo que cando estás nesta rede, en Mestra de Obra, eles nos levan da man xa a falar co Concello, é moito máis sinxelo. Aínda sendo máis sinxelo, eu viña acostumbrada de zonas rurais onde a min me pasaba o que nos pasou onte en Vedra, que te tomas algo co alcalde. E entonces cheguei a Coruña e empecé a contar o proxecto, co Fermín contaba o proxecto, co técnico de non sei que, co concelleiro de Educación, co concelleiro de Urbanismo, coa concelleira de Medio Ambiente, con el de Infraestructuras, con sus técnicos. E sempre contabas el proxecto de... o caso é que están moi interesados. Eu sobre o Concello da Coruña non podo decir que non lles interese, pero non hai un camiño feito. Non temos unha convocatoria que presentarnos. Eles mesmos non saben todavía como organizar isto. Lles interesa, pero non saben cal vai ser a vía. E, mentras tanto, a nós nos deron a opción de presentarnos os orzamentos participativos. Que non éramos moi partidarios, porque nos parece que os orzamentos son para o barrio e a comunidade educativa é moi grande e íbamos lle quitar ese presuposto. Pero Todos tenemos un precio. E o noso foi o patio. Entón, despois de moitos anos de claustros que non se presentaban os presupostos participativos, aí fomos e caímos con todo o equipo. E nos fomos aos participativos, a comunidade evidentemente arrasou, pero non por nada, sino porque as comunidades educativas pois moven moitísimo nos barrios, non? Entonces conseguimos isto, fixemos unha campaña. A AMPA nos apoiou moitísimo, con campañas superchulas como unha dúcia, para buscar unha dúcia de votos cada un, cousas así, hashtag, todas estas cousas, e xuntanzas coas familias, donde os rapaces e rapazas lle contaron ao equipo Lupo pois o que querían, con papelitos, con discursos e tal, e ganamos os participativos. Tiñamos 150.000 euros, e, bueno, pasou un tempo, non vaiades a pensar, todo... E temos un proxecto presentado. Aquí queríamos comentar que da proposta inicial ao proxecto presentado dista moitísimo. E do proxecto presentado ao que agora estamos facendo en obra dista outro tanto. Pero por qué? Porque isto cambia moitísimo. Cambia o concepto que temos en educación das obras. Era o que decía, un día veñen, te fan unha obra, non sabes que obra foi, non sabes se a pediches en algún momento, se a pediu alguén que estivo anteriormente, ou mellor nunca a fan. Aquí non é nada diso. Aquí escoitan en todo momento o que queremos. Tamén nós temos que aprender a escoitar aos profesionais. Pero a nós nos escoitaron e nós nos sentimos moi escoitados. Cambiaron moitísimas veces isto, que non pasou outras veces. que non pasou outras veces. Así era o cole antes, con uns fondos europeos cambiáronnos a fachada e a cuberta, sin consultar absolutamente nada co claustro. Quitáronnos os ventanais dun lateral das aulas, as aulas son moi pequenas, pero eran moi luminosas. Entonces, algo de amplitude parecía, porque eran moi luminosas, e de repente, todas estas partes deste lado, quitáronnos os ventanais.
tivemos que aguantar as obras durante o curso, unhas obras que non pedíramos, que non rechazas, porque sempre son melloras, pero que por encima, por moito que protestamos, os ventanais seguiron quitándose e non houbo forma de conseguir que os deixaran. Entonces, si convivimos con esas obras, como non vamos convivir con estas, que as queremos nós, que nos están escoitando e que vai ser moi beneficioso para o centro. E para manter a comunidade activa, mentras tanto, fomos facendo formacións, algunhas de mediación en paralelo coa AMPA, outras de xogo, de risco, de medos. Veu Paz, a directora da Escola Bosque, a traballar os nosos medos, que todos temos algún, e activamos maquetas. A maqueta conseguimos activala despois dun tempo, co río Monelos que temos soterrado, coa granxa Monelos de 1800, construímos cidades, mentras tanto, fomos ao cinema porque aparecemos, rodaron unha película no noso barrio, entonces aí nos levamos a todo o colexio á inauguración da peli. A todo non. No, bueno, máis ou menos. Os de infantil non nos deixaron ir. Bueno, e a directora veu a vernos. Creamos hortas escolares. Nosotros temos unha horta de infantil moi chula, pero que non dá cabida para os 400 e pico alumnos. Entonces requerimos das familias para que nos axudaran a facer bancais nas ladeiras para poder plantar os de primaria. E aquí estuvemos un montón de tardes e despois empezamos a plantar. Tamén se nos deu o primeiro ano que vendimos para a excursión de fin de curso. Fixemos un mercado estupendo. Entón, o curso seguinte, nos volvimos a plantar animadísimos e a colleita Foi un desastre. a excursión de fin de curso a pagamos de outra maneira. E entonces aprenderon os nenos da cidade pois que a veces hai boas e malas colleitas no medio da cidade. Pero temos horta, pero comemos de catering. Comemos de catering transportado e ademais está malo. E, a AMPA levaba pelexando moito por unha ampliación de comedor porque comen en 3 turnos de comida. Os terceiros podedes imaginarvos como entran ao comedor. Pero a ampliación se alongou porque non era sinxela. Entón, nun acto de xenerosidade da AMPA, decidiron ir con nós co proxecto de patios e ir totalmente aunados, facer algo moi cohesionado, coherente. Para iso, nos fomos ao congreso deste verán de Lugo para falar ca xente de Nigrán. Si estades pensando en algo de comedores, de verdade, eles son o referente. Ahora mismo nos contaron como fixeron eles e nós, o proxecto de comedor que temos en mente é algo parecido. É o feito de que se cociñe ali e se sirva ao resto de coles da contorna. Por iso é importante formar parte dunha rede. O camiño aillado aquí é moi complicado. Eu creo que é imposible. Sí. E aquí é onde fan deporte os nosos rapaces. Entonces, como xa nos presentáramos unha vez os orzamentos participativos, volvimos a presentarnos o seguinte ano. Aí sí, dixemos que era o último ano. E volvimos a ganalos. Entonces temos 3 obras pendientes: a de patios, a do pabellón e a de comedor. E a única condición que lle puxemos ao Concello era que fora baixo a dirección da mesma persoa para que fora coherente. Entón pasamos de ter un proxecto en clave de barrio a ter un proxecto para o barrio, porque non somos conscientes de que estivemos pedindo e que algo tamén temos que dar. Entonces a nos encantaría poder abrir o patio despois da xornada. De feito, eu vivo na zona dende que tiña 14 anos e xa cando eu tiña 14 anos o cole, o Ramón de la Sagra, estaba aberto ata as 9, 9:30, 10 da noite, porque o conserxe vive no centro. Vivía e a nova tamén vive. E o cole estaba aberto. Entón, a rapazada toda do barrio iba a xogar, era cemento, era asfalto, pero iba a xogar ali, había todo eso. E nunca houbo ningún problema, non houbo ningún desperfecto, non faltaba nada, estaba aberto. Do barrio das Flores
a xente maior pasaba para a compra pola tarde, sobre todo, excepto na hora do recreo, tamén podían cruzar, porque baixar ao mercado desde a parte de arriba do barrio das Flores é moi fácil, é cruzar, pero se non, tes que rodear todo. Entonces, queremos intentar que o cole volva a ser aberto, que o pabellón en horario escolar o vamos utilizar nós, pero fora do horario escolar e de actividades extraescolares este aberto ao barrio, que sexa para o barrio, o patio, o comedor, todo sexa para o barrio. Ujú. E temos que decir aquí que temos un gran apoio por parte do equipo directivo, que ahora mismo é unha aposta moi personal o feito de que se abra fora do horario escolar. E comezaron as obras, entonces o comezamos con festas, trouxo Fermín o artiluxio do que falaba, fixemos un montón de xogos, e os nenos o pasaron estupendamente. Fixemos unha foto de familia e está colgada no No cartel de cartel. obra. Entonces eles salen e moitas veces se buscan ali na foto. E a xente se foi de vacacións, pero o bonito é que se foi pensando no patio. Entonces durante todo o verán tuvemos un aluvión de fotos por toda Europa de parques chulos que eles veían perfectamente, pero o interesante é que encaixaban perfectamente ca idea de patio que queremos, co cal soubemos transmitir e as familias souberon transmitir que tipo de patio queren. Así que empezamos a desmontar todo, cuadrou en verán, non ten porque a nosotros nos dixeron queredes obras porque non teñen por que ser en verán. E lles dixemos que sí, que as queríamos cando fora, claro. E esta foi a foto máis bonita que me mandaron a min na vida por WhatsApp. Como vos dixen, eu vivo na zona, entón, como unha xubilada, baixaba a dar paseos de cando en vez a ver como iban as obras. E o día que baixei e estaba o muro tirado, fixadesvos que aquí hai un muro pequeniño que pertence a ese edificio, senteime nese muro porque foi a sensación de que amplitude. Isto xa non é unha cárcel, aínda que ti digas que están mellor. Isto xa non é algo cerrado. O cole xa é do barrio. E era a sensación de o que dixeron os nosos rapaces e rapazas, escoitárono. Mandeille a foto, que ela non estaba esa semana na Coruña, mandeille a foto e dixe, tes que vir a disfrutalo. E cando estábamos paseando, E cando volvemos, dixen eu, ben, que o vamos disfrutar as dúas. E a media mañá anda un solete por ali que dá gusto, fomos paseando e atopámonos unha parella de dúas persoas maiores, realmente maiores, cos seus bastóns, o sombreiriño, e víronnos mirando para a obra. E preguntanos, ustedes venlle sentido a isto? Nós, sí, sí, nós a verdade é que sí que lle vemos. Pero de verdade, sí, sí. Traballan aí? Sí, sí, nós traballamos aquí. Pois non o entendemos. Entonces, é que non ven que agora non lle queda sitio para xogar aos nenos, que todo é terra. E dixémoslle nós, terra agora, despois vai ser verde, pero que precisamente aí van poder xogar. Ai, bueno, eso xa é outra cousa. Ai, bueno, así xa o entendemos. sí. Eso dounos a clave de que hai que explicar, por iso é tan importante implicar as familias, reunirse con elas, explicarlle, para que lle vexan sentido ao que estamos facendo. Bueno, pois vamos ir pasando así unhas cantas fotos da obra que, bueno, para vós arquitectos ten moita valía, para nós a valía que ten é que nolo fan dende os pisos de arriba porque chamamos as familias e lles vamos dicindo mándanos unha fotito de como vai a cosa e os temos a todos implicados. Bueno, e este tema, o tema da rampa, nos levábamos pedindo moitísimo tempo que solucionaran o tema da accesibilidade ao centro. Solucionaron a última hora cunha rampa metálica que era terrible. Pero, sin embargo, isto sí que o que vos digo, que a veces nós tamén temos que escoitarvos cando diseñades vos as cousas, porque realmente fixeron unha rampa que agora é para todos,
non solamente é para o que o necesita nun momento puntual, sino que todos entramos dunha maneira natural xa pola rampa. Incluso en obras, a xente xa entraba pola rampa. E, ademais, en momentos de máis afluencia, as familias lles pedimos que non a usen para que nos deixen esa vía para levar aos nenos de transporte e dunha maneira moi natural delimitamos as filas de transporte. Bueno, estamos en obras. Aínda que pareza incrible, claro, agora estamos en obras. Temos unha parte limitada por vallas, porque aínda están escavadoras montando, outra parte delimitada por vallas porque están co muro, outra parte que aínda non podemos pisar porque ten que medrar a obra e Fermín díxonos ou a obra a erva e ata que medre non podemos pisar. Entón, realmente temos unha zona moi delimitada de patio para os 400 e pico de alumnos e non temos porterías. E con todo eso baixaron un montón os conflictos. E isto dito por compañeiras que non estaban moi a favor destes cambios. Entonces, reafírmanos en que estamos polo bo camiño. Agora que non poden, de momento, xogar coa pelota, xogar ao fútbol, están ideando outro tipo de xogos, pero son outro tipo de xogos donde sí non se ve unha diferencia de xénero. Está moi interesante iso. E podemos convivir. Bueno, vedes que que xogan e temos as obras, non está sendo algo traumático o tema das obras. E isto non vai a quedar así, pero de momento o vamos usando. E esa noite de Samaín nos decían despois as familias no barrio que bonitas quedaban as cabazas xa, aínda que non está rematado, verdade? Bueno, e chegou un elemento natural que a cortiza, un elemento que nos deu moitísimo xogo, non había nada en infantil para xogar cando chegaron os nenos, salvo iso. E xogaron moitísimo, a verdade é que foi un acerto total. Total. Eso que cando estaba en Montón, Fermín díxonos que había algún cole que non estaba excesivamente contento ca cortiza porque ao pisala sobre o asfalto, que soltaba moito polvillo e iso funciona Moi de ben. maravilla para todo, para trasvases, dá igual que a tiren, non lastima, sirve para todo. O feito de sacar as barandillas fixo que nenos, bueno, que a veces lles chaman escapistas, que a mí non me gusta nada esa palabra, pero nenos que realmente non paraban moito en determinadas zonas do patio, entre a excavadora e a terra, levamos un trimestre fantástico. Xa non nos teñen que pagar a hora do patio. E aí veu o primeiro día en que saíu a cortiza de pino fora dos límites en que se puxeran. Non todos levamos ben o de saírnos da pauta. Entonces, nada, o equipo patios foi aí a barrer bueno, a verdade é que os rapaces de sexto son supermajos, verdade? E lles organizan todo estupendamente en infantil. E os rapaces de sexto, por grupos, queren vir para o patio non de infantil, porque agora é todo, pero con esta nova forma de sair ao patio estamos vendo que non é necesario compartimentar infantil e primaria, que mezclalos é unha maravilla. E chegou o xogo do que falou Fermín, unha declaración de intencións porque está reutilizado, está restaurado con madeira non transportada, unha madeira local e unha madeira autóctona, que é o castiñeiro. Bueno, Ese día foi o interesante é que ningún neno o recoñeceu como a construción que tiñamos o curso pasado. Ningún neno, a ningún neno. Todos pensan que é algo novo e, bueno, realmente é novo, pero ningún dos pequenos, refiérome, quero dicir, os maiores si, cando veñen nenos que están en terceiro, cuarto e entran, es el tobogán que teníamos nosotros, es el túnel, pero os pequenos ningún. E isto foi no, vamos, iso é un pilar do muro antiguo. Mirade como estaba. Quero dicir,
non houbo ninguén do claustro que fixéramos garda de patio que lle preocupase. Os nenos metían o dedo, tiraban, eu saquei a foto, mandei ao director para que preguntase. Isto non foi agora, das obras, isto xa foi anterior, pero non había ningún problema con que eso estivese así, non era perigoso. E o muro, eu creo que en calquer momento podería caer, pero é que aquí, que con este novo que nos puxeches, Fermín, estas puntas saenlle un pouco as tillas e se le clava un niño en un dedo, mira que problema, non? Entonces, é a percepción que teñas. Vamos ver perigos onde queiramos velos. Estas fotos queríamos traelas tamén para comentarvos que nós estamos moi contentas, pero sí que temos voces en contra tamén. Hai familias que tampouco entenden o patio que estamos facendo, non é idílico. E nos camiñamos, como as compañeiras de Outes, hacia a participación cidadá. Entonces, dende fai anos, estamos facendo os nosos piniños coa participación infantil e nos fomos a Barcelona a ver como funcionaban as plataformas de participación, estaban nun proxecto europeo, fomos ao pleno infantil da Coruña, formamos parte do Consello Local da Infancia, levaron propostas moi interesantes todos os coles da Coruña, non somos nós, pero chamoume a atención porque melloras de parques, máis natureza e as boas relacións entre alumnado e profesorado. E nós temos un Consello de Infancia propio que está empezando a camiñar, están elixindo representantes. E para que vexades que realmente temos un problema de espacio, esta é a maneira en que se reúne a mesa do noso Consello, aí nun corredor, pero que hasta os corredores non invitan a traballar porque son moi estreitos. Avaliamos o proxecto, pero é complexo a veces a avaliación. É unha pena non avaliar estes proxectos, pero quen avalía os proxectos? Entón, grupos de investigación que traballan co sistema Lupo e os mestrados de innovación de educación que nos mandan a veces rapaces de mestrado para facer o traballo fin de mestrado, fan pequenas avaliacións que nos van dando pistas. E a nosa biblioteca, Que nos parece que é unha biblioteca moi activa, estamos ao 100% co proxecto de patios. Entonces, colaboramos e participamos en todo o que nos oferta, desde fondos libros, exposición de libros, exposición dos traballos que van facendo os nenos, e queremos traer estas dúas imaxes de dous libros que nos parecen moi bonitas para finalizar, non? Procuramos a sostenibilidade e a beleza. Hai tanta belleza de la que debemos cuidar e outra que debemos facer. Xa está. E ata que...